25 anos despois, Pontevedra volve contar cunha casa do Concello a pleno rendemento. O consistorio, deseñado por Alejandro Sesmero e aberto en 1880, foi reinaugurado logo das obras de reforma. O acto asistiron máis dun cento de edís das sucesivas corporacións democráticas, así como os 3 alcaldes vivos deste período, Rivas Fontán, Pedrosa e Lores. A vosa presenza dalle o valor e a importancia que merece a inauguración deste edificio, da Casa Consistorial e, sobre todo, deste Salón de Plenos. O actual alcalde aproveitou o acto para reivindicar o traballo feito por todos os presentes a prol do servizo público. Todas e todos os aquí presentes dedicamos parte das nosas vidas a unha función tan importante e tan noble como é a do servizo público, o servizo ao Concello de Pontevedra. E creo que de xustiza e, ademais, necesario aproveitar este acto para reivindicar o papel do Concello e para poñer en valor a función dos membros da corporación. O rexedor tamén bromeou coa tardanza deste proxecto que mantivose en uso durante 25 anos este Salón de Plenos. En todo caso, estamos nos referindo á tardancia de recuperar este Salón de Plenos, pero eu estou seguro que foi porque se fixeron outras cousas que considerábamos, mal ou ben consideradas, por parte do goberno, de que eran prioritarias antes que isto. Daí ven o de en Casa de Ferreiro, Coitelo de Pau. Unha chiscadela que tamén se sumou no seu discurso o seu antecesor no cargo, que fora alcalde entre 1995 e 1999, Juan Luis Pedrosa. La primera vez en mi vida que vi un pleno, lo presidí. O sea que estaba bien claro. Y lo presidí aquí dentro, en este salón. Y el último pleno que presidí también lo presidí en este salón. Y luego ya vino el alcalde Lores y se lo quiso llevar a otro sitio. Yo creo que el alcalde Lores quería que viniese más gente a los plenos a armar más barullo. Entonces yo creo que por eso nos fuimos al teatro principal. Pero bueno, ahora el caso es que volvemos aquí, o sea que sea bienvenida la noticia. Pedrosa tivo tamén unha lembranza para todos os funcionarios e servidores que pasaron por este Concello. Na mesma liña, o primeiro alcalde da democracia, Rivas Fontán, que tivo tamén palabras de recordo pros que xa non están. Quero facer un recordo moi emocionado a moitos dos compañeiros que xa nos deixaron, fallando moitos, bastantes máis dos necesarios, que desde a primeira corporación quedaron atrás e que tamén foron pezas fundamentales para chegar a onde estamos hoxe aquí. O acto tamén estaban convidados, aínda que non asistiron, o presidente da Xunta Alfonso Rueda e o expresidente do Goberno Mariano Rajoy, por ter sido tamén concelleiros en Pontevedra. A reapertura do consistorio rematou co himno galego e unha foto de familia.